A veciñanza de Vilaxoán volve a mobilizarse exixindo melloras de seguridade viaria nas rúas da súa vila. Dende a plataforma experta Vilaxoán poñen o seu foco en dúas estradas. Unha delas é a PO 549. Os veciños denuncian a alta velocidade a que circulan os vehículos e a escasa sinalización. Donde os coches collen certa velocidade. Os pasos de peón non están debidamente sinalizados. Nos pedíamos un calmado de tráfico ou polo menos luminarias nos pasos de peóns para que os coches teñen un pouco máis de cuidado. De noite, a 7:30 hora no inverno, isto é cego totalmente. A xente vai do escuro. Entón, a veces é complicado conciliar todo isto, non? De feito, nesta estrada, a semana pasada foi atropelada unha muller que se está a recuperar no hospital. Aínda que a estrada ten titularidade autonómica, Experta Vilaxoán agarda que a Xunta e o Concello cheguen a un acordo para mellorar a seguridade. Parece ser que se recupere perfectamente e tal, pero bueno, non sabemos as secuelas que pode ter, e logo o susto, non? O medo. Entón, non é unha chamada, o que advertimos hai tempo, que podía pasar outra vez, non? Efectivamente pasou, a titularidade da Xunta fai que o Concello se bote un pouco para atrás. E nos queríamos, precisamente nese sentido, que o Concello e a Xunta en ese sentido, miraron a forma e apostaran tanto uns como outros porque isto sea así máis tranquilo e sea máis seguro. A outra estrada, de titularidade xa municipal, é Veiga do Mar. Segundo os veciños, esta rúa asumirá agora todo o tránsito de vehículos pesados e, sen embargo, carece de beiras rúas nun dos laterais, ademais de ter o paso de peóns nunha zona con pouca visibilidade. Veiga do Mar non ten aceres e vai a ser a rúa onde vai estar todo o tráfico pesado concentrado, porque eliminouse o famoso paseo de Canelas para o tráfico pesado, co cal isto vai coller moito tráfico. Entón vamos a estar situados aquí, esta rúa ten moito tráfico, tanto a xente que vive aquí, a xente que entra en Vilaxoán, os camións que acaban de sair, autobuses, isto vai ser como Ameixeiras, o mesmo problema. Entón non queremos que se repita. Esta semana, o Concello de Vilagarcía levará a pleno as melloras de seguridade viaria na rúa Meixeiras que tanto solicitaron dende as asociacións veciñais da zona. Dende Experta Vilaxoán agardan que tamén se debatan as melloras nestas estradas e que non se teña que agardar a que ocorra outro atropelo.